Un libro instante. Un podcast de Espazo Aberto. Trampa de lume, de Núria Martí Constans. Había tempo que se deran cambios económicos, tecnolóxicos e sociais en parte de Europa. Tamén en América do Norte. Vivíase un gran proceso. Nas cidades concentrábanse industrias cheas de máquinas e necesitábanse moitas persoas para facelas funcionar. Nas fábricas téxtiles moitas mulleres traballaban a cambio de soldos baixísimos e sen medidas de seguridade, mentras os donos se enriquecían. As traballadoras pasaban fame e malvivían. Elas organizábanse, protestaban e loitaban. Este libro narra a historia real sobre o tráxico incendio do 25 de marzo de 1911, no que morreron 146 persoas, 23 delas homes e 123 mulleres, nunha fábrica de Nova York chamada Triangle Shirtwaist. Aínda que os persoaxes ou ficticios, este libro narra moi ben a historia, por iso recomendámolo. Neste libro hai dúas personaxes principais, Laura e Bettina, dúas irmás nacidas en Italia. Estas, xunto co seu pai, deciden ir a Nova York, en Estados Unidos, donde decíase que había moitas melloras da calidade de vida e oportunidades no traballo. Cando chegaron ao destino, aloxárese co seu tío. Ali comezaron a traballar nunha fábrica téxtil en pésimas condicións e cun salario moi baixo. Ademais diso, non tiñan dereito a descanso. As persoas desta fábrica eran explotadas polo seu xefe, xa que traballaban 12 horas ao día e cobrando $6 a semana. Ademais, este acosaba a Bettina, unha das protagonistas. O libro remata co incendio da fábrica e a morte de 146 persoas debido ás poucas medidas de seguridade do edificio. A pesar de isto, o dono da fábrica quedou libre de todos os cargos. Os cadáveres das mozas que saltaran aínda estaban na rúa. Tiñan a cabeza xirada, as pernas dobradas, os anacos de saias remangados, o pelo e a pel medio quemados. Parecían bellas bonecas de trapo esquecidas nun recuncho. Os policías acercábanse e buscaban a alguén, aínda con vida, pero ninguén respiraba. Na vida real, había dous donos, Isaac Harris e Max Blanc. Foron acusados de homicidio involuntario en 1911. Sin embargo, a pesar das probas de que as portas estaban fechadas, un xurado absolveunos de todos os cargos en decembro dese mesmo ano. A pesar da indignación pública, os xefes continuaron coa industria téxtil, incluso fundaron novas empresas. No 1910, o ano anterior a este incidente, propuxos a idea da creación dun Día Internacional para reivindicar o sufraxio femenino da igualdade dos dereitos laborais. E no 1911 celebrouse oficialmente o 19 de marzo en Alemania, Austria, Suiza e Dinamarca con reunións ás cales asistiron máis dun millón de persoas. No 1917, as mulleres rusas saíron a protestar co lema Pan e Paz. No 1975, a ONU comezou a observar a data e proclamouna oficialmente como Día Internacional da Muller en 1777. Debido a isto, establecéronse máis de 30 leis laborais. Algunhas delas son portas en chave que se abran hacia fora, escaleras resistentes, inspeccións regulares nas fábricas e límite de xornadas laborais, especialmente en mulleres e menores. En conclusión, pensamos que foi moi injusto que os xefes saíran impunes e seguiran fundando fábricas. Ademais, isto sigue sucedendo hoxe en día en países nos que inferiorizan as mulleres ou nos que hai esclavitude infantil. A novela que tes nas mans reflicte esa loita. A mesma loita que protagonizaron tantas mulleres en tantos distintos países para conseguiren mellorías no traballo e igualdades de dereitos cos homes. Unha loita que levou co tempo a unha gran transformación da sociedade. Espazo Aberto. O fío que nos une a través da palabra. Para máis programas de Espazo Aberto, visita as nosas redes.